Será hoxe o día, levará o bote Concha. Mira que xa acostumada a estar aí no quinto chanzo. Dasnos fe. Concha, ti tes fe en ti mesma? No, ninguna. Pois hai que ter fe, Concha, hai que ter fe. Está complicado, pero bueno, sí, son optimista. Bueno. Por todas. Doado non é, pero tamén os cartiños pagan e moito a pena. Xa levou uns cantos Concha esta semana. E vos, se queredes vir aquí ao Atrápame a gañar cartiños e levar o bote, xa sabedes. Temos aí ese teléfono 618-388-087. Escribide, poñemos un día e a ver se aparte de levar cartiños como a Concha tamén levades ese bote que está xa en 13.100 euros. Aí o vemos. Fermosísima cifra que poden ir canda Concha para Entrimo, pero para que iso pase terá que acertar 5 preguntas sobre 5 categorías que agora imos coñecer. Hoxe xogamos con pin, pan, pum, toma e lacasitos. Madre mía. E di Concha, pero estamos pa bromas nós agora mesmo con 13.100 euros que hai no bote. Pois isto é o Atrápame. Xa. Que non te despisten as categorías e presta moita atención aí ás preguntas. 60 segundos por diante e 13.100 euros en xogo. Concha que xa está preparada, moita sorte e tempo. Pin, un pin con 4 díxitos, cantas combinacións posibles ofrece? Paso. Non é correcto. Pan, que nome recibe a frauta de Pan, o deus grego da natureza salvaxe? Paso. Non é correcto. Pum, que cantante galego publicou Pum en 1971 como segundo álbum de estudo? Xoan Pardo. Non é correcto. Toma, quen era o rei de Francia cando foi a toma da Bastilla? Luís XIV. Paramos o tempo. Paramos o tempo, que non arrancamos da mellor maneira. Sempre vou refrescar as preguntas que nos quedaron aí no tinteiro. Ainda tes máis de medio minuto por diante, así que tranquila, que logo na segunda volta temos moito que apurar. Recórdoche que seguimos a buscar cantas combinacións posibles ofrece un pin con 4 díxitos. Pensa nese número. Pensa tamén que nome recibe a frauta de Pan, dese deus grego da natureza, e tamén que cantante galego publicou no ano 71, xa nos dá unha pista, sabemos que non é Xoan Pardo, o seu segundo álbum de estudio, titulado precisamente así, Pum. E agora quédenos saber se Luís XIV era o rei de Francia cando foi tomada a Bastilla a finais do século XVIII. Preparada, Concha? Pois veña que isto sigue, sorte. E tempo, non é correcto. Lacasitos, de que provincia española é a empresa de chocolates La Casa propietaria da marca Lacasitos? Alicante. Non é correcto. Pin. Pin? 16. Non é correcto. Pan, que nome recibe a frauta de Pan, o deus grego da natureza salvaxe? Paso. Non é correcto. Pum, que cantante galego publicou no 71 o seu segundo álbum de estudio? Xil Ríos. Paramos o tempo. Paramos o tempo porque nos quedan 12 segundos. E é momento para que fagas un chisco de estrategia. Se ti queres, quédanos esas 5 categorías e pensa na que teñas máis preto aí a resposta. Continuamos con Pum. Imos saber se acertaches ou non con Xil Ríos. Preparada? Pois, tempo, non é correcto. Toma, quen era o rei de Francia cando foi a toma da Bastilla? Luís XV. Non é correcto. Lacasitos, en que Valencia. Non é correcto. Pin. 4. Non é correcto. Pan, que nome recibe a frauta de Pan? Barra de pan. E ata aquí a barra de pan comémola. Ata aquí chegamos. Aplauso para Concha. Ben intentado. E mire que houbo unha que a seguinte sacábala. Dime outro rei francés. Diache Luís XIV, Luís XV, Luís XVI. Pois ese era o que lle rebanaron así a cabeza polo pescozo coa guillotina. Andrés do Barro foi quen publicou Pum no ano 71. Lacasitos é da provincia de Zaragoza, concretamente na localidade de Utebo. O pin quedáchete moi corta. 16, pois do 0 ao 16 xa é 16. Son un total de 10.000 combinacións. Ai, mamá. Claro, do 000 ao 9.999. Madre mía. Son 10.000 en total. É a frauta do deus Pan e a siringa. O que é o mesmo. Non certamos ningunha, pero un forte aplauso merece polo esforzo a nosa amiga Concha de Entrimo. Gracias por vir, por votar aquí a semana conosco e no próximo Atrápame habrá máis cartiños. Vaya cifra, 13.500 euros no bote. Aquí agardamos por vos. Vémonos a da festa.